O alcalde de Noia considera que o PSOE está a xerar alarma social e confusión con respecto á edificabilidade do futuro centro de saúde. Se ben no convenio asinado con Sanidade figuraba unha parcela de 1.900 metros cadrados, os terreos que se puxeron a disposición da Xunta roldan os 1.400, superficie máis que suficiente, afirma o rexedor, para acometer as novas instalacións. Unha parcela dentro da unidade de actuación número 3 de San Lázaro, independientemente de que a pastilla da que se falou ten unha superficie de 1.900 metros cuadrados, para a construción do novo centro de saúde non fan falta os 1.900 metros, podíanse utilizar 1.900, pero tamén chega con unha superficie bastante menor. O Concello puxo a disposición da Consellería de Sanidade todos os terreos que xa tiña adquiridos, que suman prácticamente 1.400 metros cuadrados. O que se pretende facer un edificio, construir un edificio que ten 4.200 metros cuadrados construídos. A parcela que se pon a disposición da Consellería de Sanidade ten capacidade para construir máis de 6.000 metros cuadrados, por tanto, é suficiente xa cas parcelas de titularidade municipal para a construción do mesmo. O Concello busca así axilizar a tramitación do novo servizo sen descartar a adquisición futura de novas parcelas destinadas á zona de estacionamento. Non é necesario adquirir máis superficie, aínda que non se descarta que tamén se poida adquirir no futuro por ter maior superficie. Ademais, se están facendo xestións para adquirir terreos colindantes tamén para habilitar zona de estacionamento. Se a tramitación segue os plazos establecidos, o novo centro de saúde podería entrar en servizo antes de que remate 2025.